de euros no ano 14, e dende entón levase revalorizado bastante todo tipo de concesións e contratos. Se vostede ten que asustar esos ingresos á baixa derivados, por exemplo, da sentencia que anula ou das plusvalías, por exemplo, que se supón unha cuantía importante, e se vostede fala de que disminuir un 5 ou 7%, se estamos falando de outros 2 millóns de caída, estamos prácticamente dicindo que os ingresos quedan casi equiparados cos gastos dunha maneira insatisfactoria para poder dar concreción. Por lo tanto, non me vale. Debe decir, eu entendo que pode estar enfadado, probablemente estea atravesando as súas 2-3 semanas peores no que é esta parte que lle tocaba de gloria como portavoz primeiro da oposición, probablemente estea ante unha etapa de moitísima debilidade despois do que foron as enquisas, e iso está manifestando de novo, estando o poder vostede percibir incluso nas súas propias redes, dunha maneira manifesta de alguén que non pode nunca manifestarse desa maneira si quere, desde logo, levar a cabo e dicir o que é a magnífica cidade de Ourense. Esta cidade está para presumir, esta cidade está para sentirse orgullosa